Sabía que habían sido unas buenas estudiantes, pero no había visto estos estupendos expedientes, que parece que el de Jimena termina con sobresaliente. Son os expedientes das irmás xemelgas Elisa e Jimena Fernández de la Vega, as primeiras mulleres licenciadas en Galicia. Óscar, parente delas, revisa a cualificación de sobresaínte obtida polas precursoras no bacharelato, etapa formativa que cursaron neste instituto lucense o Lucus Augusti do ano 1909 ou 1913. Observando todos estos papeles, llevo aquí toda la tarde, pues puedo deducir que, a pesar de haber nacido en Asturias, sin embargo, su urdimbre emocional y afectiva, constitutiva, en una parte importante, está asociada con Galicia, con lo gallego e con Lugo en especial. Estes documentos son o comezo dunha brillante traxectoria académica e profesional coa que estas pioneiras marcarán un antes e un despois no acceso da muller á universidade e na ciencia dos nosos tempos. Ricardo Gurriarán percorre máis de 100 anos despois o mesmo corredor polo que pasaban as irmáns Fernández de la Vega na súa etapa formativa no Lucus Augusti. O instituto ocupou este edificio, hoxe da Deputación de Lugo, entre os anos 1872 e 1950. Gurriarán é catedrático na Universidade de Santiago e o primeiro que investigou sobre as primeiras universitarias galegas en matricularse na Facultade de Medicina. Fano poucos anos despois a aprobación do Real Decreto do 8 de marzo de 1910, no que se autoriza por primeira vez en España a matriculación de alumnas nas universidades. Inda que previamente, nos anos anteriores, finais do XIX, hubo xente que con orde expresa e refrendo do Ministerio de Fomento permitiron a algunha muller entrar, outras entraron disfrazadas de homes. En Santiago, pois, a chegada destas mulleres supuxo unha convulsión a nivel institucional. E é que só 3 anos antes, a universidade era un territorio vedado para a muller, considerada todavía, a principios do século XX, reproductora de fillos e valorada por ser boa esposa e ama de casa. O peche das fronteiras desde Felipe II a mitade do XVI ao coñecemento e ao exterior de ida e de volta tamén influiu notablemente nesta marginalidade. A súa marxinación tamén dos estudos superiores tivo que ver moito a Igrexa e o papel atribuído, ese rol de procreación e de orde doméstica, pois viña herdado de atrás. O camiño para Elisa e Jimena non foi fácil, e menos na rama científica, un mundo misóxino para a muller. Wenceslau Sánchez Fernández de la Vega, un dos fillos de Elisa, á esquerda nesta fotografía familiar, relata nesta entrevista realizada en Bos Aires no 2012 os contratempos que viviron a súa nai e tía. Elisa y Jimena Fernández de la Vega eran dos hermanas que fueron a estudiar medicina a Santiago de Compostela allá por el año 1916 aproximadamente, ¿no? Cosa que realmente era como poner una pica en Flandes, porque una mujer a esa edad fuera a la universidad y además a medicina, realmente era algo increíble. Tanto es así que hubo muchas resistencias, de burlas y demás, que después, por supuesto, fueron superadas y después fueron reconocidas, ¿no es cierto?, en el ambiente. As xemelgas eran extrañas naquel ambiente predominado polo xénero masculino. Por ser mulleres foron increpadas, marxinadas, humilladas por compañeiros e profesores. A sensación é realmente de acoso
co que hoxe chamaríamos. Nunha cosa non solamente por parte dos seus compañeros estudantes, sino tamén incluso por parte de profesorado da propia Facultade de Medicina, que nos casos di cousas que fan reírse aos seus compañeros masculinos, ou noutros casos directamente lles impide o acceso ás aulas, porque, por exemplo, o profesor de anatomía decía que non se debía permitir que as mulleres viran un corpo de home desnudo, non? Pues uno de los profesores, pues no solo los bedeles y los alumnos, sino que incluso el profesorado también las ninguneaba, e incluso, volviendo a esto de anatomía, pues dijo una inconveniencia, ¿no? Y ellas se levantaron, se fueron para su casa, enviaron una carta diciendo que se les examinase por libre, que no volvían allí y tal. Pues vamos, el profesor tuvo que pedirles disculpas. Me gusta pensar en poñerme na pel desas mulleres cal tivo que ser esa enorme valentía, ¿no? Para seguir día tras día cruzando esas aulas, eses pasillos, sendo capaces de pasar por todo eso para lograr algo que las ambicionaban e que desde logo a mí me parece dun enorme mérito e algo que na actualidade todos deberíamos de aprender. Pese aos obstáculos, as irmás Fernández de la Vega non se amedrentan, seguen adiante cos seus estudos de medicina e responden coa mellor poción aos seus atacantes. Convértense con tan só 23 anos nas primeiras médicos galegas e fanos sendo as mellores da súa promoción, demostrando a compañeiros e profesores que a muller tiña máis que cabida no mundo académico e científico. Conseguiron ir sendo as primeiras en todo, vamos a ver, o seu expediente no bacharelato é fantástico, logo consiguen rematar o grao con sobresaínte, consiguen levar a Cruz de Alfonso XIII por méritos académicos, consiguen ademais despois unha delas o premio extraordinario fin de carreira, é dicir, van conseguindo todos os logros, tamén porque eu considero que nese momento elas o teñen moi claro. É dicir, diante de todo eso, en vez de retraerse, o que fan é demostrar que a súa valía, o feito de que están ali non como algo que lles permite a alguén, sino como un dereito que teñen e que elas demostran cada día poñendo moi claro que son capaces de ter uns saberes que moitos dos seus compañeiros masculinos non teñen. Foron das primeiras, xunto con Olimpia Valencia, outra médica de Vigo, as primeiras mulleres que, de algún xeito, nun foro absolutamente masculino como era a clase médica, irrumpiron de forma brillante, con achegas científicas de recoñecido mérito. 2 anos despois, Elisa e Jimena doutóranse en Madrid. Al terminar la tesis doctoral, pues cogen dos rumbos totalmente distintos. Digamos que Jimena se orienta a la investigación y concretamente a la genética, y Elisa se casa con un gallego ilustre, con Gumersindo Sánchez Guisande, que fue uno de los redactores del Estatuto Gallego, persona que se tuvo que exiliar y que embalsamó a Castelao. Y entonces ella, en vez de dedicarse, digamos, a la... No es que deje la medicina aparte, ni mucho menos, porque ella pues consigue hacer publicaciones importantes con relación al sistema respiratorio y aportaciones, vamos, muy importantes. No es que se aparte de la medicina, pero se dedica un poquitín ya a cosas mucho más humanitarias, ¿no? Incluso crea un centro de indigentes, e dá conferencias por toda España. Elisa morre moi nova, de aí que a súa traxectoria quedase algo truncada. Desgraciadamente, de Elisa termina pronto porque ella se autodiagnostica una neumonía típica y fallece con 38 años en el año 1933. A Xunta para a Ampliación de Estudos de principios do século XX concedeu pensións a unhas 50 mulleres para estudar en Alemaña. Unha delas foi para Jimena. As mulleres galegas
estiveron ca Xunta de Ampliación de Estudios con bolsas en Europa, estudando, ampliando estudos, había bolsas máis, digamos, reducidas no tempo ás vacacións estivais, pero era un intercambio, era unha fluidez, era un ver, era a necesidade de saber que, aparte do que se vía aquí, había outras cousas, había outra metodoloxía, outra didáctica, outro interés, outra función do ensino na sociedade. Toda esta serie de elementos foron trasplantados e foron, de algún xeito, levados á práctica aquí. Eso foi unha convulsión. Desgraciadamente, ao pouco tempo chegou a Guerra Civil e anulou todo, e volvimos aos tempos de atrás. Aínda está por ver que é moi difícil facer unha estimación do que hubiera sido a Xunta para a Ampliación de Estudios se non hubiera habido Guerra Civil e cal sería a realidade, e que probablemente a Universidade de Santiago hubiera sido das universidades periféricas máis importantes, quitando Barcelona. Na súa estadía en Europa, Jimena dedícase fundamentalmente á investigación sobre a herdanza mendeliana, incorporando ideas e técnicas que serán fundamentais no estudo da xenética en España. Da Xunta para a Ampliación de Estudios non chegaron a 2000 os que saíron e as que saíron fora, pero eses 2000 multiplicaron o efecto do seu coñecemento e do seu saber fora dunha forma exponencial. A catedrática de Xenética da Facultade de Veterinaria da Universidade de Santiago, Laura Sánchez Piñón, define a figura da médica como unha das grandes iniciadoras no campo da xenética humana a nivel europeo e español. Jimena trabajó con importantes científicos de la época que se dedicaban a la genética y en concreto pues, a la genética humana. En los años 20 hay un gran movimiento en toda Europa a raíz de los redescubrimientos de los trabajos de Mendel. Mendel es el que sienta las bases de la genética y los primeros experimentos que se realizan a principios de siglo pues se realizan con especies animales, especies vegetales. Trabajó en cosas muy punteras, estudió pues la herencia de algunos caracteres humanos. También en Alemania participó pues, en lo que era el movimiento eugenésico, que hoy, claro, no tiene, hoy lo vemos con otra perspectiva, pero a principios de siglo y con el poco conocimiento que había de la genética, era mucho más entendible, ¿no? que se pudiera participar dese conocimiento. Jimena traballa cos prestixiosos Novoa Santos e Gregorio Marañón, médicos e fisiólogos referentes na época e na historia do noso país. España y el mundo lamentan la pérdida irreparable del doctor don Gregorio Marañón, a quien aquí evocamos y podemos contemplar en su gabinete de trabajo, que conoció arduas horas de labor y meditación de la figura ilustre, hombre de ciencia, escritor extraordinario y gran historiador. Paradójicamente, tiene fama de ser algo misógino y se va a demostrar de que con estas personas al menos no lo fue, porque las promocionó, las ayudó. De feito, Marañón descríbase a Jimena no prólogo do seu libro La herencia patológica en la especie humana de 1975. Es gallega y con esto quiere decirse que es aguda, inteligente y poco dada a llevarse de arrebatos imaginativos. Cualidades todas excepcionales para el cultivo de las ciencias. Jimena é nomeada directora do primeiro laboratorio en Madrid en xenética humana dependente da Cátedra de Patoloxía de Novoa Santos. Era o ano 1933. Foi a súa última etapa no campo da investigación. Después, cuando Jimena regresa a España, se funda un laboratorio de genética, en concreto en Madrid, que fue el primero de genética humana y a ella se le nombra directora. Pero también por motivo de la guerra el laboratorio nunca fue dotado pues de material, de apoyo económico y realmente no fue un laboratorio que luego hizo investigación, sino que quedó como una sección de asesoramiento, de estudio, pero no de laboratorio, de trabajo, de investigación.
Pues ella después no se dedica a la investigación. Cuando se monta este laboratorio del cual era la responsable, pero hace algunos estudios, pero ahí acaba un pouco su labor investigadora. Dada a mala situación da investigación, a finais dos 40, Ximena decide empezar a traballar no campo da hidroloxía. Saca as oposicións a médico de balneario, escollo de Guitiriz, porque a súa nai, da que se fai cargo por enfermidade, sentabanlle moi ben as augas deste centro. Convértese así na primeira directora dun balneario en España. Muerta su madre, pues pasa al balneario de Cestona y Sotomayor, en Cáceres, Cestona en Guipúzcoa y finalmente en Lajarón, que es donde se jubila. Ximena morre en Santiago no 1984, aos 90 anos de idade. Vivió los últimos años de su vida en Santiago, o sea, que retornó a Santiago, murió en Santiago y está enterrado en el cementerio de Boisaca. O sea que la relación con Galicia fue total y seguida a lo largo de su vida. Nuestra posición es clara, firme y contundente. Pero a saga Fernández de la Vega continuou no tempo. A súa sobriña María Teresa Fernández de la Vega fixe historia no noso país ao ser a primeira muller que ocupou o cargo de vicepresidenta primeira no goberno de José Luis Rodríguez Zapatero. Con la suya, la inversión e innovación en infraestructuras... Quen lle xía dicir as súas tías xemelgas que o 24 de abril de 2004 a súa sobriña convertiríase en presidenta do goberno en funcións por unhas horas durante a visita de Zapatero a Marruecos. O feito é histórico. Era a primeira vez que unha muller en España dirixía o Estado. En verbas da propia María Teresa, na súa vida laboral e persoal, sempre tivo moi en conta o exemplo das súas tías. Por lo que contaba María Teresa Fernández de la Vega es que había sido un modelo muy importante en su vida. Ver una mujer que había hecho todo aquello, que había ido por medio mundo, que hablaba un montón de idiomas. O sea, si ahora tiene valor el hacer ciencia, de aquellas tenía mucho más. A ela chegar aos altos cumios folle máis fácil, grazas ao tesón de mulleres como as súas tías, as que abriron o camiño ás que viñemos detrás. O cambio que supuxo como era visto a irrupción da Facultade de Ciencias 3 anos despois de marchar estas mulleres de ali, onde no ano 33-34, no curso 33-34, o 50% prácticamente eran homes e o 50% eran mulleres, eso se debe a elas. Eso se debe a rachar, a ser un fito e unha referencia importantísima na sociedade da época e ter aberto o camiño para as que viñeron detrás que non tardaron tanto. Grazas á valentía e arroxo destas mulleres nos últimos anos a incorporación da muller ao sistema educativo é pleno. Na actualidade, un 55% dos estudantes que inician unha licenciatura son mulleres e tamén son elas as que obteñen mellores cualificacións. Non obstante, no momento que toca incorporarse ao mercado laboral, a primacía masculina dá volta dramáticamente aos resultados. Ves todas as que se gradúan e ves un montón de mulleres. Ves as que chegan a doutorarse e xa ves menos mulleres. Ves as que chegan a titulares e xa vas vendo menos mulleres. E xa de aí para cátedras en adiante, cada vez menos e menos. Por lo tanto, ainda queda moito e moito camiño por recorrer. Ánxela Bugallo foi unha das 3 investigadoras que rescataron do esquecemento as primeiras licenciadas para realizar a súa biografía con motivo do 5º centenario da Universidade de Santiago. Houbo que esperar hasta 1996 para que unha muller por primeira vez tuvera unha homenaxe, fora realmente ocupar o lugar que lle correspondía dentro da Universidade de Santiago. Eso nos dá unha idea, bueno, de que o recoñecemento chegou moi tardíamente e que ademais debe ser moito maior do que máis de 100 anos despois de que se matriculasen na Universidade de Santiago, o Vicerreitorado de Estudantes da USC e unha rúa en Vegadeo, lugar onde nacen, levan o nome das primeiras médicos galegas.
É xusto o recoñecemento que recibiron ao longo da historia estas médicos? Sería distinto se fosen homes? Las dos hermanas Fernández de la Vega tendrían que ser más valoradas y más conocido su trabajo. El hecho de lograr ser médicos en los años muy a principios del siglo pasado tiene un valor muy grande. Ainda hai que dar pasos cualitativos e cuantitativos moi importantes para poñer a estas mulleres no sitio en que merecen e para ver as consecuencias dese arroxo que tiveron de dar eses pasos adiante. Creo que deberían de pasar a historia, a nosa historia e a historia da ciencia, desde logo. Esperemos que el escrutinio cibernético, ¿no? Ciberespacial, pues ponga a su sitio a cada uno y el legado de estas personas, con humildad, pues pueda llenar de contenido el futuro, ¿no? Vos falan agora moitas veces das células nais, sabedes o que é iso? Sí? Moi ben, a ver, contanos. No seu 120 aniversario, o Instituto Lucus Augusti está a levar a cabo charlas e actividades ao alumnado no recoñecemento académico social das irmás Fernández de la Vega Lombán, un referente, destacan, no que se poden apoiar as novas xeracións. Os pasillos neste centro son moi longos. O que conseguiron, é dicir, porque se ao fin e ao cabo volvesen para a súa casa, pero non foi así. Elas triunfaron. Para eles ten que servir como referente, é dicir, se elas o puideron facer, eu tamén podo facelo. Non hai que ser ese estereotipo que temos do científico, hai que ser calquera persoa a quen lle interesa a ciencia e que decida volcarse nela, como fixeron elas.